Emitindo dende a cidade de Vigo para todos vós. Aquí están a celebrar a vitoria do Real Madrid da UEFA Champions League. O Real Madrid conseguiu a 15. Vai ser unha longa noite para os merengues. E unha dura noite para os culés. E que decir para os alemáns do Borussia Dortmund. Que non pudo conseguir o objetivo de levarse a UEFA Champions League, perdendo 0-2 cos pálidos da casa merengue. E bueno, non estamos despedindo. Hasta logo.